Acompañada do alcalde Xosé Lois Piñeiro e do patrón maior Enrique Maceiras, a presidenta de Portos de Galicia supervisou esta mañá o desenvolvemento das obras de renovación e mellora que se están a executar actualmente nos pantaláns para profesionais do Peirao da Pobra. Entre outros aspectos, a actuación ten como finalidade a sustitución do actual pavimento moi deteriorado por outro novo, de madeira tecnolóxica, así como a instalación de novos fingers, de maior tamaño, que permitirán crear prazas de amarre de maiores dimensións, moito máis funcionais para os profesionais que habitualmente empregan estas instalacións. Las obras consisten básicamente en la reposición de las tablas, de las maderas, la rehabilitación de los pilotes, de las anillas, colocar torretas para suministro eléctrico que puedan los usuarios con un sistema de descargar la electricidad que necesitan, balizamiento también de las instalaciones. Bueno, afecta a un total de 60 plazas pesqueras y 120 mejilloneras. A obra responde a unha bella demanda do pósito pobrense. A actuación parecenos fenomenal porque era unha antigua demanda, había xa un problema casi de seguridade polo estado do deterioro dos pantaláns. Portos está actuando ben neste sentido. Demanda actual neste momento, temos unha vella que é de todo o mundo, que a ver como se pode mellorar en seguridade por culpa do vandalismo que existe nos pantaláns, en xeral en casi todos. O patrón maior aproveitou tamén a visita da presidenta de Portos para volverlle a recordar un proxecto que ten pendente no porto da localidade, como é o caso da mellora da actual dinámica de correntes mariñas, que afecta gravemente ao marisqueo nos bancos do Areal e os Raposiños. Una solicitud ya antigua de conseguir que el agua, o sea, de hacer permeable el dique de Pobra. Estamos trabajando en ello, el proyecto ya está contratado dentro de un marco de muchos más proyectos, ya está instrumentada la dársena para tener datos para poder tomar decisiones para el proyecto. Bueno, será una cosa a largo recorrido, pero estamos trabajando en ella. A actuación a Pobra ascende a 1 millón de euros. Súmase aos proxectos de renovación que se están a acometer tamén noutros peiraos da provincia, como é o caso de Rianxo e Sada, cun orzamento total de 2 millóns de euros.